Bos días, benvidos ao noso Tico Diario, un informativo no que atoparedes a actualidade dun xeito máis próximo e directo. Son as 12:30 da tarde, é mércores 7 de maio e comezamos. Balance moi positivo da primeira festa do viño novo de Monforte, na que participaron 16 adegueiros. Os consumidores tiveron a oportunidade de probar os caldos que comezaron a saír aos mercados. Na cata previa, os viños elaborados na zona recibiron unha puntuación moi alta de 7,8 sobre 10. Vexamos o vídeo. Lexionarios romanos custodiaron polas rúas de Monforte o viño novo procedente das ribeiras do Miño e do Sil. Coa representación deste costume ancestral deu comezo á festa dedicada aos caldos da última colleita. Hay bastantes bodegas que han empezado a embotellar ya los vinos de esa cosecha. La idea es un poco que sea una fiesta de la alegría del nuevo vino. Tratar el vino de la Ribera Sacra como el gran tesoro que tenemos en la Ribera Sacra, por eso lo hemos traído en su cofre protegido por los legionarios romanos. O cofre que contiña as botellas da primeira añada foi depositado no claustro do centro do viño onde agardaban os adegueiros. A primeira festa do viño novo acudiron 16 produtores das 5 subzonas da denominación de orixe Ribeira Sacra. Este finca cuarta es 100% mencía, la uva procede de fincas, intentamos que proceda de fincas muy antiguas, de más de 60 años. Es un vino que procede de las orillas del Sil, del Cabe y del Miño. Son viños elaborados a maioría con uva mencía, malia que cada vez hai máis brancos da variedade Godello. Sí, está bon, está rico, con moi bo aroma, moi afrutadiño. Os asistentes á festa, ademais de catalo viño, tiveron ocasión de amosar o seu apoio á candidatura da Ribeira Sacra Patrimonio da Humanidade. Deixamos o viño e seguimos con noticias da actualidade. Bos días, Iván, que nos traes hoxe? Bos días, Iri. Exxogadores do Fútbol Club Barcelona sumáronse á campaña promovida pola Deputación para impulsar a candidatura da Ribeira Sacra como ben Patrimonio da Humanidade. Aproveitando a celebración do 10º aniversario da Peña barcelonista que tivo lugar no balneario de Pantón, as vellas glorias do Barça asinaron no libro oficial da UNESCO. Dentro vídeo. A candidatura da Ribeira Sacra e Patrimonio da Humanidade contou co apoio duns visitantes moi especiais. Nos dijeron para apoyar el proyecto este y nosotros encanta, lógicamente. Aproveitando a súa estancia no balneario de Augas Santas, en Pantón, con motivo do 10º aniversario da Peña barcelonista, exxogadores do Fútbol Club Barcelona asinaron no libro oficial da UNESCO. O primeiro en facelo, unha lenda viva, formou parte da selección que gañou a primeira Eurocopa no 1964. Os tiene que felicitar por esta iniciativa, aparte máis que merecida, por lo tanto, nos añadimos encantados de poder colaborar con lo que sea. Colleulle o relevo o coñecido como Lobo Carrasco, actualmente colaborador deportivo en televisión. Modestamente hemos tratado de colaborar con algo que yo creo que hará más atractivo el que la gente venga a conocer rincones, sitios, lugares, naturaleza en definitiva y arte. Apoio que Charlie Reixac, unha das figuras máis carismáticas e recoñecidas do club catalán, non dubidou en amosar, tras ver as súas costas, unha fotografía da Ribeira Sacra. Creo que es muy bonito, que es diferente, digamos, y que por lo tanto ese tipo de cosas yo creo que hay que promocionarlas. En la Deputación seguimos dándolle adiante ese compromiso que adquirira o presidente de conseguir que a Ribeira Sacra sexa nomeada como Patrimonio da Humanidade e hoxe facemos unha acción máis aproveitando estes visitantes de luxo que temos na comarca. As sinaturas dos deportistas súmanse a 6.000 que xa se levan recollidas con esta campaña. Deixamos a Ribeira Sacra e pasamos agora á crónica internacional. Cruzamos o Atlántico rumbo aos Estados Unidos. Imos a Nueva York. Alí atópase a nosa enviada especial, sufrindo en primeira persoa as consecuencias do furacán. Bos días, Abela. Como é a situación nestes momentos? Poderíamos dicir que a Gran Mazá recupera pouco a pouco a normalidade? Bos días, Iván. Bos días aí, boas noites aquí. A situación aquí segue sendo moi complicada e moi lonxe da normalidade. Apenas circulan vehículos polas rúas. Ademais, todos os establecementos están pechados e ningún neno foi ao colexio dende o que o furacán alcanzou a costa americana. Os refachos alcanzaron os 500 km por hora. De feito, é moi difícil manter o equilibrio para facer unha conexión en directo. Aquí que devolvemos a conexión ao estudio. Un saúdo.
Vai a sorte teñen en Nova York que non teñen que ir á escola. E nós aquí, ao pé do cañón, traballando e traballando. En fin, de volta no noso país é o momento do noso especial Ti con Quisa. Bos días, Siria. Hoxe no espazo de Enquisa lanzamos a seguinte pregunta. Que asignatura eliminarías da ensinanza? Religión. Por qué? Porque xa fixen a comunión. E tú, que asignatura eliminarías? Educación física, porque que intenta a profesora facéndonos correr ás 9 da mañá? Que intenta? Non o sei, a verdad. Tú, que asignatura eliminarías? Eu ningunha, porque Dios existe, se non quen sostén isto. Así que religión é a primeira que xa non eliminaría. Moi ben. Pois aquí tedes as opinións destes amables colaboradores. Ata outro día, Iria. Moi interesantes esas respostas. Ata aquí a actualidade. Coa Tico en Quisa despedimos hoxe o noso Tico Diario. Esperamos volver cedo con máis actualidade. Agradecemos a colaboración do EE Santiago Basanta Silva de Vilalba, así como a todos os que fixeron posible levar este programa adiante. Pasamos xa á información meteorolóxica da man da nosa intrépida muller do tempo, Isaura. Moitas grazas e ata pronto. Ola, moi bons días. Comenzamos a xornada de hoxe con moi boas noticias. Deixamos os chubasqueiros e o paraugas para pasar a un tempo moi soleado e moi agradable de cara ao fin de semana. Como podedes comprobar, pola zona da Mariña Lucense hai moi bon tempo, aínda que algunhas precipitacións aínda están quedando pola zona de Ourense e a zona de Pontevedra aínda quedan algúns chubascos, pero empeza a amanecer o sol pola zona da Mariña de Lugo, que nunca ve sol, e vamos mellorando. Sen máis nada que dicir, espero que disfrutedes este fin de semana. Moitas grazas e bon día.